Que tal, como están? Benvidos. Retomamos este luns as nosas entrevistas do Preguntoiro. Facémolo cun dos representantes políticos en Santiago. Acompáñanos hoxe o voceiro do BNG Compostelán, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. E imos comezar polos temas de actualidade. Nestes últimos días estivemos a facer balance dese ano de goberno de Compostela Aberta. O 24 de maio, a pasada semana, cumpríase un ano do día das eleccións, concretamente, que gañaba Compostela Aberta. Logo tomaron posesión o día 13 de xuño, pero xa contamos esa data como boa, non, para facer esa valoración dos 12 meses. Xa tivemos aquí un debate no faladoiro con todos os representantes de cada partido para facer ese balance. Non quero afondar moito máis, senón recordar un pouquiño cal era esa valoración que facía o BNG e preguntarlle, a partires de agora, de que se cumpre este ano, que agardan de Compostela Aberta. Bueno, pois a valoración que facíamos, moi sintéticamente, pois basicamente é que certamente 12 meses, como ti ben apuntabas, pois é un tempo pequeno na vida dunha cidade, pero é unha cuarta parte dun mandato, non? E aparte unha cuarta parte que non é calquera parte, non? Eu son dos que penso que hai determinadas cousas que un goberno ou as realiza e as pon en riba da mesa o primeiro ano ou non as fai durante o mandato, non? Por lo tanto, para min eses primeiros 12 meses son moi representativos, non? E nese sentido, pois nós o que vimos pois foi sobre todo pois un goberno con moitas limitacións no que é na xestión ordinaria do Concello, non? Vímolo con unha grande incapacidade pois, a hora de abordar asuntos absolutamente rutinarios, non? Vimos cuestións como a xestión dos comedores escolares, como as escolas infantís, como a xestión da rede viaria, non? Todo o que ten que ver non só cas fochancas, sino tamén ca limpeza, ca rede lumínica e demais, non? Por lo tanto, con moitas limitacións na xestión ordinaria e con falta de impulso, de músculo, con novos proxectos, con novas ideas, non? Date conta que prácticamente a totalidade de actuacións que se fixeron en materia de investimentos, por exemplo, durante estes últimos 12 meses, a totalidade veñen do goberno anterior, non? Quer dizer, non hai ningún proxecto que realmente impulsara a Compostela Aberta, non? Sea a Carreira do Conde, sea Carretas, sea Vista Alegre, Montero Ríos, todos son proxectos que veñen de atrás e, por certo, que darían moito de que falar, non? En segundo lugar, pois, o que vimos é un goberno con certas dificultades moitas veces pois para polo menos poder materializar algúns dos grandes compromisos que teñan adquirido ca cidadanía en materia pois de transparencia, de democratización da institución, de facer do pleno pois o centro da vida política, da remunicipalización de servicios e demais, non? E moitas veces pois un goberno que aínda que decidiu legítimamente e para nós nos merece todos os respetos gobernar en minoría, pois moitas veces pois gobernou casi intentando ter maioría absoluta, non? E iso non pode ser, non? Por lo tanto, eu o que vin pois uns primeiros 12 meses, cando menos pois un pouco decepcionantes, eu creo que non estiveron á altura das expectativas que unha parte importante da veciñanza de Santiago tiña postas neste goberno. Que o que agardamos a futuro? Pois o que agardamos é que haxe un punto de inflexión, non? E entonces que este goberno realmente pois empeza a xestionar e empeza a xestionar ben. Eu teño moitas ganas de coñecer, xa tiñamos que sabela desde o mes de marzo, pero non a fixeron aínda pública, o resultado da liquidación do ano 2015, porque me dá a impresión de que quedaron moitísimos cartos sin executar, e eu creo que eso non pode ser, eso mostra pois dunha mala xestión, non? Quero dicir que nun contexto de crise a unha administración pública con todas as necesidades que hai non cheguen os cartos é normal, que sobren os cartos xa non é tan normal. Por tanto, eu que agardo o futuro que se empeza a xestionar, que se xestione mellor e que haxa un clima pois de maior entendemento, non? Eu creo que o gallá pois os vindeiros meses, os vindeiros anos pois sirvan para tecer certas complicidades entre goberno e oposición e que podamos chegar pois polo menos a entendementos sobre algúns dos elementos que son estruturais e que son fundamentais de CIA e, por lo tanto, que haxa menos polémica e que haxa máis consensos. Ten aínda, entón, moita marxe, ou o BNG dalle marxe a este goberno para mellorar en certas cuestións, como vostede nos estaba a contar, ou esa marxe xa se vai acortando bastante? Bueno, a marxe evidentemente pois vais acortando no momento en que o tempo
pois vai pasando, non? E nos hai cousas que creemos que era importante que estiveran feitas nestes 12 primeiros meses, non? E realmente pois non as vimos, non? O máis preocupante para min de todos xeitos é que o que non se viu foi precisamente un modelo claro de cidade, non? Ti que fagas máis ou menos, bueno, pois é relativamente importante, non? Pero a clave está en que o que fagas teña unha dirección clara, non? Se ti non sabes que cidade queres, se ti non sabes que Santiago queres a 10, 15, 20 anos, pois sempre vas ir dando un pouco paus de cego, non? Porque vas ir facendo unha actuación aquí, outra acá, pero posiblemente inconexas, ás veces incluso contradictorias, e é moi difícil pois incluso priorizar no orzamento, priorizar na atención dos diferentes departamentos, se ti non sabes realmente que modelo de cidade queres, non? E eu creo que durante estes 12 meses, pois, eso non o vimos, non? Que modelo de cultura se quere para Santiago, que modelo de peonalización e de humanización, que modelo de transporte público, que modelo de crecemento, que modelo de diversificación económica máis alá do uso terciario, de como gañar músculo no ámbito da industria, de como aproveitar potencialidades que ten Santiago e ventaxas comparativas como a universidade, como é o feito de ser capital política e administrativa do país, como é ter unhas dotacións en infraestructuras moi importantes e demais, non? Entonces, bueno, eu o que agardo é que nos meses que quedan e nos 3 anos que hai de mandato por diante, pois se poidan reconducir algunhas cousas, non? Porque é evidente que hai un ano a veciñanza de Santiago, cando votou claramente un cambio de 180 grados a respecto do que supuxeran 4 anos do Partido Popular absolutamente nefastos para Santiago, que ese cambio fora encabezado por Martiño Noriega, eso é inapelable. Agora ben, eu creo que o que votou foi un cambio de políticas, non? E en moitas cousas eu o que vexo é demasiado continuismo con respecto ao que representou o PP e despois falta de certa ambición, de proxecto e de músculo para leválo a cabo, non? Por lo tanto, hai marxe de reconducir cousas porque quedan aínda 3/4 partes do mandato por diante, pero bueno, eu creo que estes 12 meses non son moi bo agoiro, non? Por lo tanto, eu creo que o que ten que haber é un cambio, non? Porque se as cousas siguen como foron estes 12 meses, desde logo, o balance final dentro de 3 anos pois non vai a ser nada positivo. Neses anos que quedan de legislatura, de mandato, podería estar o BNG formando parte do goberno, porque hai días, cando facíamos precisamente ese balance, o alcalde deixaba as portas abertas a que pudera haber máis socios de goberno, entre eles o BNG. Non sei se vostede ve as portas tan abertas. Bueno, o que non vexo é ningún cambio sustancial, desde logo, a mellor, desde o principio de mandato agora, non? E a principio de mandato, Compostela Aberta tomou unha decisión, xa digo, absolutamente lexítima e respetable e democrática, non? Que é gobernar en minoría, non? Foi a forza política máis votada e decide gobernar en minoría, non? Ademais, hoxe a lei de grandes cidades, a pesar de que Santiago non chega aos 100.000 habitantes, polo feito de ser capital de comunidade autónoma, neste caso, pois faculta tanto ao alcalde como ao grupo de goberno pois, con moitas cousas que non teñen outros concellos e, por tanto, incluso gobernando en minoría, pois, tes moitos atributos e moitas competencias que non precisan de ir ao pleno, non? Por lo tanto, Compostela Aberta decide gobernar en minoría. Nos, eso tampouco lle vemos ningún problema, non? Que puido entrar no pasado o BNG a formar parte do goberno, que puidera entrar no futuro? Bueno, pues, nos nunca dixemos que non taxativamente a nada. O que sempre dixemos é que non somos unha organización política seria, que somos rigurosos nas cousas que facemos e que as cousas serias hai que tratalas con seriedade, non? E neste momento pois, non temos ningunha proposta nin formal nin concreta ao respecto e, por lo tanto, pois, o único que nos toca avaliar neste momento é precisamente este ano de goberno, non? En calquera caso, eu creo que tamén hai que saber poñer en valor o papel da oposición, non? Moitas veces pasa máis desapercibido, non? Porque quen goberna ao final é quen ten a capacidade material de solucionarlle problemas a xente, de sacar proxectos adiante e demais, non? Pero eu creo que nunha democracia é fundamental o papel da oposición. Canto mellor oposición haxa, mellor goberno haberá e mellor xestión haberá dos recursos de todos e de todas. E neste momento, pues, o papel que nos toca xogar é o de oposición e o seguiremos tocando mentre non cambien as cousas pues, do mellor xeito posible, fiscalizando, por suposto, a acción de goberno, sendo inflexibles nas cousas que non se pode
ceder e tamén tendo capacidade pois, de dialogar e de consensuar aquelas cousas que máis alá da lógica partidaria pois nos creemos que son positivas para mellorar a calidad de vida dos veciños e veciñas de Santiago. Por lo tanto, unha oposición leal non o grupo de goberno, sino unha oposición leal aos intereses maioritarios da cidadanía de Santiago. Pero por que pensa vostede que o alcalde neste momento, cando se cumpren eses 12 meses de mandato, volve poñer na palestra esa posibilidade de que puideran aumentar os socios de goberno? Bueno, terías que preguntarle ao alcalde, non? Pero en calquera caso eu algúns anos levo nesto e se algo teño aprendido en política que moi poucas cousas son casuais, non? Entonces é evidente, ti acabas un pouco implícitamente de dicilo na pregunta, non? Eu creo que non é casual que volvamos a falar disto ou que isto volva a estar en riba da mesa, polo menos no plano mediático, xusto cando se cumple un ano de goberno, non? Eu creo que hai máis interés en que se fale de outras cousas que en facer balance deste ano, porque o balance, pois, a verdade é que é bastante cativo ou, cando menos, moi mellorable, non? A parte deso, bueno, eu creo que hai unha cousa que é moi evidente, non? Ou polo menos que eu creo que a percibe así unha parte importante da veciñanza de Santiago, non? E é que este é un goberno bastante mellorable, non? Ou polo menos vese que hai carencias importantes, tanto na coordinación entre os propios membros do goberno, como no que ten que ver co coñecemento da propia cidade, do coñecemento da propia casa do Concello e ca capacidade material de sacar proxectos adiante e xestionar o día a día, non? Entón, nese sentido, pois a min pareceme normal que por parte de quen ten que dirixir ese grupo de traballo pois intente reforzar, non? Pero, bueno, en calquera caso, díxenos xa máis veces, quero dicir, nós non perdemos a cabeza por entrar a gobernar en ningún sitio, nin vamos a entrar a gobernar en ningún sitio en calquera circunstancia e en calqueras condicións, non? Entonces, reitero, somos unha nación seria, neste momento nos toca facer oposición seriamente, estamos intentando facelo, e mentras non cambien as cousas, pois será o que intentaremos cumplir con ese mandato cidadán. De todas maneiras, eu queríalle facer unha pregunta tendo en conta o que vostede nos acaba de explicar desa importancia tamén de estar na oposición, ese papel que se fai dentro da oposición. Quería eu preguntarlle, de estar no goberno, de poder entrar no goberno, o BNG que podería aportar? Son vostedes dous concelleiros, vostede mesmo e Goretti San Martín, que cree que podería aportar positivo ao goberno? Bueno, eu creo que o que pode aportar o BNG a un goberno aquí ou noutras partes do país non é tanto un aspecto cuantitativo, non? Sino un aspecto cualitativo, non? E non tanto pola miña persoa ou pola de Goretti, sino porque eu creo que o BNG o que ten unha aprendizaxe colectiva, non? E o BNG desenvolveu tarefas de goberno durante máis de 10 anos en Santiago de Compostela. Eu creo que o fixo dun xeito intachable, non? Sempre se poden facer as cousas mellor, pero que ninguén pode discutir é que o BNG as áreas que xestionou con rigor, con seriedade e sacando proxectos moi importantes para a cidade, non? Hoxe hai moitos aspectos que están moi interiorizados sobre como é Santiago, pois que non serían entendíveis sin o paso do BNG polo goberno, non? Quer dicir, somos por un exemplo, non? Somos a segunda cidade do Estado español pois con máis zonas verdes, non? E temos sido unha cidade tremendamente coñecida e recoñecida polo tratamento das súas zonas verdes e pola súa política desde unha perspectiva de conservación do noso entorno e do noso medio natural. Bueno, eso non sería posible sin o paso del Elvira Cienfuegos ou de Néstor Rego por esas concellerías, non? Pero o mismo, pois, por exemplo, en todo o que ten que ver ca conservación do noso patrimonio, non? Quer dicir, o impulso que hai uns anos pois dábanos a compañeira Olga Pedreira na conservación da zona histórica, na posta en valor, na rehabilitación, pois foi fundamental. O noso día Xosé Manuel Iglesias con políticas moi avanzadas en materia de turismo, de promoción económica, ou tantas outras persoas que foron pasando por aquí, non? Por certo, algunha delas que acaba de ser eleita para importantes responsabilidades noutra organización política, non? Hasta neso somos canteira, non? Somos a masía da política galega, non? Pero, en calquera caso, e máis alá da brincadeira, eu creo que o que pode aportar o BNG é experiencia colectiva, non? Tanto desde unha perspectiva de oposición como desde unha perspectiva de goberno, seriedade, rigor e traballo, e un traballo, pois, como sempre foi, pois, cunha honestidade a proba de bombas, non? Con moita dedicación
e con moito esforzo. Agora ben, isto que che acabo de dicir, para un goberno tamén creo que é absolutamente extrapolable para o traballo na oposición, que, como digo, para min é moi importante. Eu teño estado nun goberno como foi o goberno bipartito na Xunta de Galiza, teño estado na oposición aquí en Santiago e sinceramente creo que é tan importante a labor da oposición como a labor dun goberno, non? Sobre todo nun ámbito dunha cidade importante como Santiago, capital dun país, cidade de patrimonio da humanidade e demais. Creo que é moi importante o papel da oposición e que haxa unha boa oposición. Pois agora que falamos desas bases, desa filosofía do que é o BNG, un resumo que nos acaba de facer, vostede queríeu deixar un pouco o ámbito local para irnos a outros extremos, porque tamén estivo vostede apoiando esa nova candidatura a esas novas eleccións xerais que teremos o 26 de xuño. Estivo vostede con esa candidatura do BNG, volve repetir Carlos Callón como cabeza de lista pola provincia da Coruña. Quería preguntarlle que se agarda desta vez, desta nova oportunidade por parte do BNG, porque temos que decir, en verdade, que na primeiras eleccións non foi a cousa moi ben. Pois a verdade é que nos enfrontamos este proceso, como ti ben decías, pois non como unha repetición das eleccións, sino como unhas novas eleccións, non? E nese sentido, pois eu creo que temos a oportunidade colectiva como país de que Galiza siga tendo voz propia en Madrid, non? Hai algo que a nós nos recoñece todo o mundo, non? Incluso a xente que ideolóxicamente pode estar a moita distancia das nosas posicións, e é o feito de que se o bloque está, Galiza está, non? E eu creo que eso demostramos durante os últimos 20 anos, non houve ningún aspecto importante do noso país fora de sectores productivos, fora de condicións laborais, fora de infraestructuras, absolutamente de nada que tivera que ver con Galiza, que o BNG non levara e que non dera traslado ao Congreso dos Diputados, non? E eu creo que é unha oportunidade que non debemos deixar escapar, non? O resto de organizacións políticas, eu non vou decir, non, que os diputados eleitos por Coruña, por Ourense, por Pontevedra ou por Lugo son menos galegos que a nós, eu non vou decir iso. Agora, o que sí que é certo que eses diputados de organizacións políticas estatais aquí din unha cousa e cando chegan a Madrid e teñen que votar fan outra, non? Por qué? Porque ao final, bueno, pois eses diputados fan o que manda o seu partido, que é o que manda a súa dirección en Génova, en Ferraz ou na Complutense, non? Pero quero dicir, con independencia de que o que se vai a votar sexa bo ou malo para Galiza, non? Por lo tanto, eu creo que é unha dobre oportunidade, non? Eu creo que nese sentido o voto BNG pois vale dobre, non? Porque todo o mundo sabe que do que nos dependa pois non vai seguir gobernando o Partido Popular, nin en Madrid, nin na Xunta de Galiza, pero que aparte deso o noso voto non só vai valer para quitar a Mariano Rajoy da Moncloa, sino que vai a valer para que Galiza teña unha voz e un peso específico na política española, non? Sobre todo ante un eventual debate de reconfiguración do modelo territorial do Estado, o que é evidente que tanto Euskadi como Cataluña pois van a seguir tendo forzas propias representándoas, non? O que sería un paso para atrás imperdoable e que Galiza pois quedará ni un milímetro por detrás das cousas que poidan acadar Euskadi e Cataluña. Nós non somos máis que os vascos e que os cataláns, pero tampouco somos menos, non? Bueno, pois aí queda entón esa segunda oportunidade. Como decíamos, a ver, para mellorar a primeira, non? Porque... Eso por suposto, porque certamente, como ti decías, os resultados nas pasadas eleccións para nós foron tremendamente negativos, non só no aspecto cualitativo de quedarnos sin representación, sino incluso no aspecto cuantitativo, non? Eu creo que certamente estamos nun escenario onde a política estatal pois é tremendamente voluble, tremendamente cambiante e que pasan moitas cousas en poucos meses, non? Entón, nós o que aspiramos tamén a darlle a volta, non? Nós non somos dos que nos enruguemos ante as dificultades, máis ben ao contrario, non? Intentamos crecernos ante as adversariedades, somos conscientes de que o escenario é complicado, pero tamén somos conscientes de que hoxe xa hai moitos galegos e galegas que votan de menos nestes meses a presencia do BNG no Congreso dos Diputados, non? Durante estes meses pois asistimos a moito teatrillo, non? Ali en Madrid, pero hai unha cousa que quedou moi clara, non? E é que Galiza non existe, non? E no mellor dos casos existe como un anexo, non? Nós non creemos que Galiza sexa un anexo, nós creemos que Galiza ten que ser o centro e que ten que pesar na política estatal e que non debe quedar absolutamente invisibilizada, non? E, por tanto, a mellor garantía
de que os intereses dos galegos e galegas estén presentes en Madrid, pois é que haxe unha forza política como o BNG representándoos. Pois volvemos a Santiago, aínda que este tema ten tamén moita relación con Madrid, posto que depende este proxecto da estación intermodal do Ministerio de Fomento en gran parte, así que pois moi relacionado tamén con Madrid. Viña o goberno local despois da última reunión que vai dar pés á asinatura do convenio para realizar a primeira fase do proxecto da estación intermodal. Viña o goberno satisfeito, non tan contentos están na oposición. Paco Reyes, por parte do PSOE, xa mostrou o seu total desacordo con ese convenio, con esas pautas que se van seguir. Vostede tampouco se mostrou moi satisfeito. Por facer un resumo así breve, no 2019 teríamos que ter construída a estación de autobuses a carón da estación do tren e haberá unha pasarela peonil que unirá o Hórreo coa Ponte Pedriña. Iso sería unha primeira fase, despois a construcción do que sería a estación do tren dependerá de que aumenten os pasaxeiros, así que imos falar destas primeiras condicións. Parecelle un bo proxecto que estea esa estación, esa pasarela peonil? Non, sinceramente creo que non é un bo acordo, non? Porque é certo que non era bo que este tema estivera enquistado e levaba moitos anos enquistado, e nese sentido, pois eu creo que unha boa nova que se consiga desbloquear, pero claro, conseguise desbloquear a base de que Santiago asumirá unhas condicións pois que eu creo que non son nada positivas, non tanto porque agora Santiago teña que pagar unha parte que ata agora pois, non tiña que pagar, non? En concreto, o Concello de Santiago vai ter que pagar o 30% desa pasarela, non? Outro 30% a Xunta e un 40% o Estado. A mí eso non me parece preocupante nin relevante, non? Porque o certo é que si tes que pagar o 30% desa pasarela e o proxecto final é bo, pois é o mellor investimento que poderíamos facer nunca como cidade, non? Para min ese non é o problema. Para min o problema é que o Concello de Santiago asumise un acordo onde o Estado o que di é que eles non van a construir a nova estación do tren hasta que a estación de Santiago chega a unha cifra de 3,5 millóns de pasaxeiros. E a pregunta é moi simple, e cando vai ser eso? Claro, e a resposta non... Estaremos en 2,5, máis ou menos, aproximadamente. Ahora mesmo, pois, incluso hai contradicións entre as cifras que ten Renfe e as que ten Adif e demais, non? Pero en calquera caso, estás en 2,5 millóns aproximadamente de pasaxeiros, non? Hai que subir 1 millón de pasaxeiros máis, pero se temos en conta que hoxe as cifras de ocupación do que sería o eixo atlántico, Vigo-Coruña, xa son moi altas, pois a capacidade de medre real para chegar a eses 3,5 millóns, basicamente a conexión con Madrid, non? E claro, é evidente que unha alta velocidade con uns precios competitivos pois vai facer pois unha competencia importante ás conexións por avión tanto de Coruña como de Vigo como de Santiago, non? A pregunta é, tanto como para incrementar 1 millón de pasaxeiros? Eu, desde logo, no corto prazo non o vexo, non? Entón, ao final, pois, cando vamos a ter esa nova estación de tren? Pois xa veremos, non? E, mentras tanto, o que se fai? Bueno, pois que a Xunta vai facer a nova estación de buses e para que este conectada ca do tren van facer unha pasarela cutre, pequena e sin cubrir, nin siquiera, non? Entón, bueno, eu creo que iso non é unha estación intermodal, creo que non é un bo acordo. É positivo que se desbloqueen as cousas, pero non a calquer precio. Bueno, agora sí, para rematar, que se nos vai o tempo, de maneira breve, queríalle preguntar pola oficina de rehabilitación, porque parece casi que se vai desmantelar, porque rematan contrato os seus traballadores. Tamén Paco Reyes, días atrás, o voceiro do PSOE, se preguntaba cal sería o proxecto que ten Compostela Aberta para esta oficina. Eu quería preguntarlle que importancia lle dan dende o BNG a este servizo, a esta oficina de rehabilitación, e que creen que vai pasar con ela? Pois mire, a segunda pregunta é máis doada de contestar, porque hoxe mesmo remataba o convenio que existía e, por lo tanto, hoxe mesmo deixan de traballar 4 persoas que estaban nesa oficina de rehabilitación. Nos creemos que é unha pésima noticia para Santiago, nos levamos semanas denunciando que iba a pasar isto e finalmente se cumpriron as nosas peores expectativas. Eu creo que é unha irresponsabilidade total por parte de Compostela Aberta, que creo que non é consciente realmente do que acaban de facer. Téate conta que somos unha cidade, como decía antes, non só capital de Galiza, sino que é unha
cidade que é patrimonio da humanidade, entre outras cousas, pola súa conservación e polo seu patrimonio, non? Desde unha perspectiva urbanística, non? Claro, esa oficina cumplía un papel moi importante, non? De información, de asesoramento, de tramitación, incluso funcionaba un pouco como portelo único, non? Para a tramitación de axudas de diferentes administracións para todo o que teña que ver ca rehabilitación, non? Entonces, agora mesmo están en marcha varias liñas de axudas, non? Tanto as das áreas de rehabilitación integral, bueno, ahora chamanse de outra maneira, pero bueno, para entendernos, non? O que eran antes as ARIs, non? Tanto Pontepedriña como Vista Alegre, como a cidade histórica. Por outra parte están as axudas do propio Consorcio de Santiago para o recambio de carpinterías, e ao final pues, estamos falando dun montante total pues, que se aproxima a 1 millón de euros en axudas, non? A miña pregunta é, a partir de mañá, quen vai a facer todas esas xestións, todas esas tramitacións, cando estas 4 persoas que as viñan facendo pois non van volver ao seu posto de traballo. É posible levar ese traballo a departamentos do propio Concello, da Concellería de Urbanismo, que xa están absolutamente saturados? Pois evidentemente que non, non? Entón, nós o que temos moito medo é a respecto de que se poidan perder parte desas subvencións por culpa da incapacidade de manter un servicio como este, que xa digo, a semana pasada cumpría 30 anos en Santiago, e eu creo que unha tremenda irresponsabilidade non buscar unha solución, e estou convencido de que había solucións como se puxeron riba da mesa outros anos, non? Eu hai ano e medio agora lembro o Partido Popular dicindo o mismo que decía Compostela Aberta, non? Que os contratos remataban, que non se podía renovar, que non sei que non sei cuánto, que iba a pechar, non? E nos forzamos, nos denunciamos, nos salimos públicamente, presionamos e conseguimos ao final que polo menos se prolongaran un ano e medio máis, non? Pero, bueno, ao final Compostela Aberta fixo algo que nin se atreveu a facer o Partido Popular, non? Que despedir estes traballadores e traballadoras e deixar, pois, en stand-by a Oficina Municipal de Rehabilitación despois de 30 anos de servizo, non? Bueno, pues tenemos que ver que pasa finalmente con esa oficina. Agora si rematamos, Rubén, como sempre, moitísimas grazas por estar aquí no Preguntoiro con nos. Moitísimas grazas a vos. E mañá volveremos con máis entrevistas. A vostedes, graciñas tamén por atendernos.